estrella. E penso que, bueno, nese reconocemento, un reconocemento ten que ser un pouco da xente. Seguir facendo o que estamos facendo, que, bueno, intentar divertirnos na medida que podamos e seguir contando co equipo que temos, que a verdad que é unha sorte. Estrellas, Illuminatis ou o que sea, pois sempre son benvidas, pero o día a día un poquinho o que nos gusta, o que nos marca e o que sabemos facer. Confianza en nos mesmos, un poquinho de orgullo do que temos e seguir un pouco esta liña que está sendo xente moi interesante. Penso que Galicia ten moito que dicir. Bueno, o que sí que me gustaría que non nos dixeran de fora, que fóramos nós os que faláramos primeiro e expresáramos un pouco todo o que temos.